Todo el mundo, yo pongo ahora, sí. Es que esta entonces no se puede subir. ¿No? No puede subir un poco más, está bien. Creo que non se trípode. Miñas zonas, meus señores, hoxe é día de discursos, pero tamén de silencios. Silencio para a reflexión, inda que seña en voz alta. E para min, persoalmente, o silencio vendría provocado por ese nudo e inevitável que produce a emoción de saber que o grupo de compañeiros con os que estiven, con os que estou, chegaron á meta fai pouco imposible. A cultura se me ocurre agora como a creación na liberdade e a creación como a máis excelsa forma da comunicación. A comunicación creadora non ten fronteiras, non ten límites, en unha sociedade democrática. O mellor dito, non os debe de ter. O individuo crea libremente, dende a súa vinculación concreta con un pobo. De la nada non sai nada. En definitiva, o creador cultural crea por un pobo e para comunicarse con el. Por outra banda, a colectividade creadora de ideas, de formas, de desexos, pero normalmente sin voz, sinte imperiosa necesidade da comunicación. Ten que buscar a súa voz na voz das outros, asirse aos esforzos colectivos que hagan posible ver materializados as súas ansias da comunicación. E ao rastrear estes posibles lugares de encontro con as voces que ha prestado, non se equivoca nunca. Distingue claramente as voces dos ecos. E eu quero agora ser pobo,
e con emoción do momento romper humildemente o silencio para con a voz do povo emocionada e agradecida decir: "Esto é meu, aquí quero oír as miñas voces, todas as miñas voces, nas manifestacións de quenes por min e para min tamén teñen as palabras." Moitas gracias. El Ateneo, que debido a su esfuerzo y al interés despertado en la clase obrera con motivo de los problemas sociológicos tratados en serie y que dicha clase interesaba conocer cómo eran tratados por los disertantes, aquel cenobio de virtuosos del estudio en centro de vida activa, estimulada por la presencia de hombres activos, de luz, que llegaron a tomar parte en las tareas del Ateneo. Estas palabras do presidente do Ateneo, don Emilio Balás, pronunciadas en 1910, valen de pórtico para aproximarse a nosa historia sociocultural, onte e hoxe, porque pensamos que non é un feito illado se o observamos en profundidade. O Ateneo comeza unha nova etapa no 1976, a máis longa no guadiana da súa historia, para contribuir á creación dunha opinión pública crítica, moderna e renovadora na nosa cidade e dos hábitos políticos e culturais que fermentan nos albores da situación predemocrática, consecuencia das loitas que pola liberdade e a democracia se levaban a cabo. O esforzo destes primeiros ateneístas estivo volcado en manter unhas actividades e un ámbito de liberdade cultural indo moito máis aló dos estreitos marxes de que dispoñían, constituindo, sen dúbida, un capítulo na historia da oposición cultural e intelectual na nosa cidade. Contribuíron así a desenrolar, entre outras, dúas das dimensións que marcarán o futuro desta sociedade. A súa implantación popular, moi importante, é unha maneira de entender a cultura allea totalmente a que imperaba daquela. A da Torre de Marfil ou, se se quer, a cultura como un ben privativo dunha minoría privilexiada. Tamén contribuíron a abrir portas e vendas públicas á cultura pluralista e universal, a que fora producto do traballo do noso exilio, a cultura que é semente de cidadanía da que tan necesitamos estábamos e seguimos estando. Cultura fondamente enraizada no momento e na comunidade histórica na que se inserta. Cultura irmanada ca civilización como aquel complexo que inclúe o coñecemento, as ciencias, as belas artes, a ética e calquera dos hábitos e capacidades adquiridos polos humanos ao longo dos avatares da súa evolución. Foron ideas que tiveron defensores e detractores. Uns abandonaron esta empresa e fundaron outras que lles eran máis afíns. Con certa perspectiva histórica, é de justicia agradecer o esforzo continuado dos que humana e solidariamente foron o cadillo que nos levou á situación sociocultural que ledos estamos a vivir. Desde estas raíces poderemos entender en todo o seu significado a actual dimensión do Ateneo, con nacimento de novos vieiros, novas exigencias, pero xamais ca intención de dar leccións de disciplinas que descoñecemos, senón ca humilde e decidida teima de ampliar o noso entorno cultural e proxectarnos na opinión pública para facernos máis plural e rico o panorama da cultura na nosa cidade. Cidade na adolescencia da súa historia. Cidade que se ofrece como tarefa. Cidade para facer entre todos. E como mostra de isto, a recuperación desta fermosa peza da nosa arquitectura urbana que hoxe inaugura o Ateneo, o noso Ateneo, diante de personalidades e amigos. Inauguración, apertura e abrazo para toda a cidade como auténtica casa da cultura, adianto digno do proxecto municipal que tanto desexamos. Ambos os dous estarán abertos para que os que traballen na extensa e poliédrica paisaxe da nosa cultura. O marco e as claves expresadas apuntan a necesidade de abrir un debate
e tentar chegar a unha síntese nun amplio proceso dialéctico que promova a superación dos desequilibrios producidos entre os sectores da vida cultural, artística, política e traballadora, entre os homes e as institucións. Con estas premisas introducimosnos no porvir, desexando articular funcional e dinámicamente a nosa comunidade a infraestructura material que hoxe institue o seu camiñar. A nosa entidade está chea de carencias e orza de subvencións para os seus programas culturais. Non son estes os problemas puntuais os que máis nos preocupan, aínda que son moitos, senón a falla dunha política cultural entendida ampliamente e concertada cas entidades que forman o corpo social e cultural de Galicia. Tócalle isto aos poderes públicos, e sen cair nun dirixismo cultural potenciar as iniciativas de institucións e colectivos culturais. Con esta política marcámonos un desafío: facer do Ateneo unha tribuna independiente e representar con fidelidade, con flexibilidade e firmeza a súa heteroxénea composición dentro dun diálogo operativo no marco das libertades que garantiza e ao mesmo tempo garantizan a Constitución. O noso tempo final está dedicado aos vós e xenerosos socios, colaboradores e amigos que, silenciando os seus nomes, fanos resonar máis forte. Homes e mulleres dunha cidade industrial que, creendo no progreso técnico, comprométense no movimento cultural, sendo os elementos motrices dun esperado cambio nas relacións entre os seus conciudadanos, que habitan e humanizan unha comunidade que ten que empezar a recoñecerse, valorarse e sentirse tan digna como o merece a súa historia. Que así sexa. Membros do Ateneo, señor alcalde, autoridades, amigos ferroláns. Que teño diante min a folla que entrega o Ateneo do Ferrol. Do Ferrol vai falar o entrañable, o admirado compañeiro Carballo Calero, según coido. Pero compre que eu glose, sinceramente, no hablente deste acto, glose estas dúas verbas. Porque que é un Ateneo? E teño que avencellalas as miñas lembranzas, porque eu teñolle moita lei o Ateneo do Ferrol, porque foi o primeiro do que eu vin falar nos anos do bacharelato, a don Alfredo de la Iglesia, vástago da dinastía de escritores da Iglesia, tamén tan ligados a esta cidade. Don Alfredo, ca súa barba fluvial, filosófica, a súa blanca barba, ensinábanos moitas cousas, e falaba na cátedra de temas moi diversos, e entre eles xurría sempre o tema do Ateneo do Ferrol. Presentábanos o Ateneo de Ferrol como exemplo de encontro entre xentes de clases moi diversas. A iso aludía o discurso inaugural pronunciado no 1910 desa etapa, verdad, por don Emilio Galás, e falábanos tamén como encontro de xentes que cultivaban eidos moi diversos do saber ou que desexaban escoitar aos que tiñan neles experiencias e coñecimentos. Esta idea do Ateneo ferrolán, polo tanto, está ligada a esas memorias de neno, e pouco despois xa atopei outra proba moi importante da cultura ferrolán como encontro, que foron os anuarios. Topeinos un día no despacho de don Castro San Pedro de Folgar, e pouco despois xa veu o coñecimento de Arana, e o coñecimento de especialistas e de xentes que traballaban en Ferrol e que honraban a vosa cidade, a relación inesquecible con Xaime Quintanilla, en fin,
todo o demais, que xa son grandes lembranzas moi importantes, moito máis fortes que esas tenues fíos que me ligaban de neno a unha cidade que eu non coñecía, pero que sempre imaginaba como é. Todos falaban dese Ferrol, de ruas tiradas a cordel, e era sempre a evocación do Ferrol ilustrado. Coido que o anuario, que moitos impresos ferroláns, coido que o Ateneo, todo ven moi de lonxe dos tempos da Ilustración, nos tempos en que realmente xurdiu a cidade pensada xustamente como un froito ilustrado. Non se ten insistido bastante canto significou, por exemplo, para o arte galego, para o arte do tempo neoclásico, o Ferrol e o seu arsenal e os seus mestres de dibuixo, canto representaron para a arquitectura, canto representaron para o coñecimento das técnicas pictóricas, pero é moi fonda. E decimos Ateneo. Decir Ateneo é decir encontro, é decir un lugar aberto a todos e un lugar aberto a todas as ideas, un lugar aberto a cantos coiden que a verdade non é un monopolio seu, senón que no que digan e no que pensen nos outros pode haber polo menos unha parcela de verdade que eles non coñezan. Aberto non a disputa, non a liorta, non a pugna violenta dialéctica, senón a conversa. Conversar, é dicir, verter en outro o que un pensa, dialogar, comunicar. Eso é o Ateneo. Entón, desas conversas xurden os intercambios entre ideas e entre coñecimentos. E xurde algo máis, xurden tamén ideas. Lembrade a maiéutica socrática, escoitar os demais fai xurdir en nós ideas novas, novas maneiras de ver a realidade, novas iniciativas, novas posibilidades, novos camiños. Escoitar é sempre estar á espreita de unha nova roita. Esa maiéutica, ese dar a luz en nós ideas, que é justamente a finalidade tamén que ten unha conversa deste tipo. Xentes de ideas moi distintas poden trocar as súas impresións. Non se trata certamente de vender as ideas os uns aos outros, pero tampouco se trata de ningún xeito desa tremenda laboura, desa tremenda agresión que a disputa, que o que fai sinxelamente é clavar no conversador, clavar no outro máis os seus propios prexuicios, os seus propios egos. Eu teño moitas anécdotas deste vello Ateneo ferrolán. Este vello Ateneo ferrolán onde ás veces chegaron a ser moi acres as discusións. Mesmo lembro esa cousa tan curiosa de aquel grego que, discutindo cun médico, recibiu a resposta de que el non era quen para falar daqueles temas que supoño, por a data, que serían os temas sobre a evolución, os temas cigais sobre o karma, sobre o espiritismo. E entón o grego decidiuse a facerse médico, e se fixo médico.
que sucedeu é que, claro, cando recibiu o título xa era inútil, porque xa ao facer a carreira de medicina convencerase de que non tiña razón. Ben, isto é unha anécdota tal como a contaron, que poida ser que sexa certa, pero aunque non o fose, ten certo valor. Quero decir que mesmo pode suscitar un Ateneo non somente toda unha vocación, senón toda unha determinación a estudiar un tema, a cultivar un arte, a crear unha obra nova. Pensade cantas vocacións teñen surxido nos Ateneos. Cantas veces estas sociedades, chámense Ateneos, chámense os recreos de artesanos que había antes, en fin, chámense círculos culturais, como que era de chamarlle, que cando un descubre a primeira conferencia, cando un descubre a través desa conferencia, por exemplo, Galicia, cando un, aunque xa coñecese Galicia, atopa horizontes novos. Lembrome sempre da primeira conferencia de Otero Pedraio, coido que escoitei a primeira conferencia sobre a xeografía de Galicia. Para min foi un deslumbramento. Atopaba uns novos horizontes, camiñaba cara uns lugares que eu certamente non tiña andado denantes. Un Ateneo é un lugar de conversa con outros fagoláns, de conversa para facerse amigos e para tratar amicalmente de outros temas, pero tamén é un lugar de conversa cos libros. Un Ateneo é unha biblioteca, e unha biblioteca que nos permite conversar cos que foron, conversar cos de onte, estar ao día no que se pensa lonxe e fora dos nosos propios eidos, rachando, quebrando esa cousa tremenda que son as muradelas, os lindeiros da especialidade, e albiscar dese xeito o porvir. Que todos os socios do Ateneo atopedes aquí o diálogo, a amistade, o libro amigo e novos camiños para o cultivo do espírito. Nada máis. Pedíseme que a miña intervención versase sobre o rol na cultura galega e nos límites de tempo que se me marcaron procurarei desempeñar como disciplinado fillo desta cidade o cometido que se me asignou. Desde o seu nacimento como colectividade histórica ante os albores da idade moderna, a nosa terra ofrece unha unidade cultural como unha unidade lingüística, en canto esta é somente un caso particular daquela. Mas ao partir do triunfo da monarquía absoluta e a constituición do moderno Estado español, implántanse en territorio galego a cultura e outras manifestacións espirituais de base castellana que se impoñen hexemónicamente con aspiración exclusiva no alto nivel administrativo e social. As dificultades viarias determinan, por iso, a permanencia por tempo e en lugar cada vez máis reducidos, con tendencia á asimilación coloquial da cultura autóctona, con carácter residual e amortizable. Relegada pronto ás formas de vida rural, o progreso material trae tamén a penetración da cultura oficial no campo, de xeito
e as innovacións que na técnica agrícola se introducen nos chegan a través da cultura estatal e o vocabulario castellano avanza tamén no mundo rural, identificado co progreso. Nas cidades, onde o aparato administrativo do Estado ostenta unha presenza máis poderosa, a desgalización cultural é maior e axiña domina a cultura española xeral, ficando reducida á autóctona, á folclórica, anónima, colectiva, tradicional e inmobilista, materia propia xa dos estudos etnográficos, condenada á extinción como realidade viva. O Ferrol que coñeceu Dona María Ana de Neoburgo cando desembarcou en 1690 era aínda un Ferrol que podemos considerar unitariamente galego desde o ponto de vista cultural, se prescindimos da rudimentaria vida oficial que se reflexaba no uso escrito do castellano. Mas o estabelecimento das primeiras instalacións navais na Graña en tempos de Filipe V, o dos estaleiros de Esteiro nos de Fernando VI, e a ampliación que conduciu nos de Carlos III á criación da nova poboación a que deu o seu nome a antiga Capela da Magdalena, potencian rapidamente a vida oficial, determinan un substancial incremento do funcionariado e ligan estreitamente a nosa cidade coa burocracia estatal, especialmente o ramo de guerra. Convertida en praza forte e porto militar importantísimo, en Ferrol desenvólvese unha vida cultural baseada nos elementos constitutivos das formas de vida propias da sociedade dun Estado centralizado. Ferrol contribui de xeito eminente á cultura científica e técnica sobre a que se sustenta a vida militar. Nados ou residentes en Ferrol, unha brillante serie de xefes e oficiais das Forzas Armadas realiza aportes fundamentais ao saber e á arte da defensa marcial e dá ao Estado gobernantes moi distinguidos. Esta vitalidade leva consigo a prosperidade da cultura xeral e se contamos con Manuel Fernández de Varela, un Xosé Alonso López, un Xoán Flores, tamén imos ter un Andrés Antelo e un Xenaro Pérez de Llande. Esta liña prosegue todo o longo dos séculos XIX e XX, ilustrados por ferroláns notáveis non só como almirantes ou xenerais do exército de terra, senón tamén como pintores e escritores de notorio relevo. Mas personalidades tan famosas como Concepción Arenal, Xosé Canalejas, Pablo Iglesias ou Francisco Franco, por citar só nomes fortemente incrustados nos anais da historia científica, política ou militar,
sobrepasan os límites estritos da nosa cultura específica, o mesmo que hoxe os de escritores tan conspicuos como Gonzalo Torrente ou historiadores como Santiago Montero, para mencionar ferroláns ilustres da miña propia xeración. Mas Ferrol non é somente a mariña, o exército ou a ciencia e a literatura ao servizo da comunidade española na súa totalidade. O entorno rural, a actividade pesqueira, a vida artesanal conservaron formas tradicionais galegas de cultura que, depreciadas pola subestimación propia do racionalismo ilustrado e o progresismo decimonónico, acharon embolizo valedores no espírito romántico. Ferrolán foi un dos primeiros promotores do regionalismo literario, Benito Diceto, que se ben quase non escreveu en galego, foi un ardente defensor de Galiza e aquí imprimiu a súa revista galaica, espécime dun curioso desenrolo da imprensa local estudado por Fort Roldán e Leila Domínguez. Ferrolán é un dos máis simpáticos e inspirados precursores de Rosalía, o poeta Alberto Camino, sobre o que outro Ferrolán, o meu estimado discípulo Xosé María do Barro Paz, podería diternos moitas cousas, como dos irmáns e parentes de Camino que tamén versificaron, ou de Domingo Díaz de Robles, outro cultivador ferrolán do galego. No álbum de la Caridad figuran aínda outros nomes de cultivadores do noso idioma procedentes da nosa cidade, como Xosé López de la Vega, Xoán López Muñiz, Romualdo Casal, Quintín García Calvo e Xoán Gómez. A eles hai que engeder modernamente o do poeta e novelista Aurelio Vilada. En galego escreveu tamén o seu interesante drama Pilara don Manuel Comellas Coimbra, pedagogo e prohome local de grande prestixio, que me ensinou a balbuciar os meus primeiros latins no Colexio do Sagrado Corazón, centro no que tamén aprendín dabondo de outro escritor que utilizou o noso idioma e que trazou o limiar dun libro meu, Nicolás García Pereira. E nado na Coruña, mais de nai ferrolana, foi Xaime Quintanilla Martínez, autor de Saudade e Alén, director da publicación Céltica, inaugurada con texto de Castelao, en a que García Pereira, Cabo Pastor e outros escritores ferroláns ou moi ligados a Ferrol, como os faiscantes autores de sainetes Charlón e Hermida, ou o lugués aquí establecido Manuel Fernández Barreiro, publicaron memoráveis páxinas. Aínda que reducise esta intervención
a nómina de escritores ferroláns que escreveron en galego, entre os que podemos incluir, porque aquí se criaron, a Xoana Torres e Tomás Barros, ambos alumnos meus, sen esquecer aos meus paisanos e amigos Dictimio de Castillo de Javeilla e Xosé Pérez Parañé, e a de pintores que se inspiraron na temática galega, como Sotomayor, Velho Piñeiro, Carmelo González, Imeldo Corral, Camilo Díaz, asobardaría con moito os límites de tempo que me contan. Coros como o laureado Toxo Sefroles, que tamén contribuiu á posta en escena de teatro galego, acreditan o galeguismo do noso espírito local. Este Ateneo prosegue, por outra parte, o labor cultural específico do vello Ateneo ferrolano dos tempos de Saralegui, Romerma, Valás e tantos outros eruditos interesados polas cousas de Ferrol. Lembremos o traballo do primeiro dos citados sobre Fernán Esquío, o máis antigo poeta coñecido entre os vidos ao mundo na comarca. No nacimento da Segunda República restauramos o Ateneo. Eu mesmo participei en debates sobre a autonomía de Galiza e sobre a poesía de vanguarda, que seguiron ao inaugural sobre espiritismo, este recollido nun volume. Lembro, nesta etapa nova do Ateneo, importantes intervencións de don Rodrigo Sanz, don Xaime Quintanilla, don Daniel Dot, don Luis Pérez Carvalla, don Jesús Suevos, don Gonzalo Torrente. Infelizmente, as incompatibilidades políticas que habían conducirnos á guerra civil ameraron a vida do Ateneo que hoxe vemos renacido. Oxalá que as licións do pasado contribúan a infundirlle vida perdurável. Non quixera rematar sen dedicar unha cariñosa lembranza a don Francisco Suárez de García, cuxa biografía trazou don Santiago de la Iglesia, sucesor daquel na xefatura do republicanismo histórico local. Don Francisco Suárez, que foi alcalde da cidade e diputado a Cortes polo distrito, aínda que non cultivou o galego, como tampouco fixo don Santiago, fillo de outro don Francisco de la Iglesia, que si o cultivou, e o autor da letra da Alborada de Veiga, deixounos dúas novelas de xénero folletinesco que ningún ferrolán debe excusarse de ler, porque nos descreven o Ferrol de principios do século XIX. A primeira, Grandal, o estilo de Eugène Sue, canta a xesta do obreiro do mesmo nome, o famoso Hercúleo Serantín. A segunda, Los invasores, ten como base argumental o ataque inglés á praza realizado no ano 1800. En resumo, afora
da fulgurante figura de Esquío, a aportación de Ferrol á cultura galega propiamente dita verifícase na época do Resurximento e vista de ser irrelevante, aínda que polas especiais características da estrutura demográfica da cidade, como ocorre noutras latitudes, apareza frecuentemente combinada coas manifestacións de cultura española en xeral. O ferrolán, e aquí emprego o artigo como colectivo neutro, é en grande parte o militar e mariñeiro, pois a conversión da vila en cidade foi condicionada pola súa adscripción ao servizo do Estado. Mas non só foron ferroláns algúns importantes promotores do Resurximento, senón institucións como o Coro Toxos e Froles e a colección literaria céltica son de inexcusável coñecimento para a historia das nosas letras e das nosas artes. Isto é todo o que, dentro dos límites de tempo que se me marcaron, son capaz de dizer sobre a presenza de Ferrol na cultura galega, omitindo obrigadamente calquer referencia ás últimas manifestacións da mesma, tal vez mellor coñecidas por vós que por mí. Confeso-vos que sinto unha fonda alegría cordial de estar presente, de participar neste acto inaugural do Ateneo de Ferrol. O meu sentir máis íntimo neste momento, neste lugar, é como de albiscar, como de percibir, como de casi tocar a Galicia do futuro, a Galicia que por debaixo da que vemos, da que observamos, da que temos presente diariamente, por debaixo desa agroma unha Galicia nova máis chea de pulo creador, de confianza en si mesma, de vontade colectiva del futuro, de sentimento colectivo de unha responsabilidade ante o futuro. Eu percibo eso recorrendo Galicia e hoxe percibo dun modo moi pleno, moi vivo, moi intenso, moi esperanzador. Por eso, confeso-vos que sinto emoción e alegría de estar hoxe aquí con vos, de tomar parte en este momento tan prometedor cara ao futuro da cidade de Galicia. Tócame falar da mocedade das Irmandades da Fala. Supoño, estou certo, que escolleron o tema das Irmandades da Fala pola profunda significación que ten na Galicia contemporánea, na Galicia nosa. Realmente, o momento da creación das Irmandades da Fala supón unha apertura de un horizonte novo na conciencia de Galicia e na visión de Galicia. Pódese dicir realmente, porque os séculos nacen, teñen unha cronoloxía real, unha cronoloxía histórica real que non coincide moitas veces co ano inicial do século.
no caso de Galicia pódese dicir que o cambio profundo do século XIX ao século XX pois prodúcese justamente ca aparición das Irmandades da Fala. Son as que inician un novo despertar da conciencia galega e unha nova visión das posibilidades e das necesidades de Galicia que se desenvolveron hasta nós, das que realmente nós somos un resultado, nós en canto galegos. Supoño, estou certo que por esa razón me pediron que falara das mocedade das Irmandades da Fala. Verdadeiramente, as mocedades das Irmandades da Fala pois producironse a reacción juvenil ante o feito das Irmandades, pois produciuse de un modo casi instantáneo, porque as Irmandades creáronse no mes de maio de 1916, pero no curso escolar do ano 16 ou 17, desde o outono a maio, pois xa se produciron as primeiras reaccións conocidas e importantes, trascendentes da xeneración máis juvenil, os escolares do Instituto de Bacharelato, porque en ese curso do 16 ao 17 no Instituto de Santiago de Compostela pois 3 estudantes, Manuel Antonio, o poeta Manuel Antonio, e 2 compañeros dele, Rodrigo Serrado e outro González Matos, responderon a esa nova horizonte que abriron as Irmandades de un modo juvenil e ademais que respondía ao reixo temperamento comprometido ao longo da vida do poeta Manuel Antonio. E os 3, xuntando a sangue, fixeronse irmáns na sangue, misturando a sangue dos 3 para xuramentarse na defensa de Galicia e, sobre todo, na cultivo intransixente do galego, da lingua galega. Eles asimilaron perfectamente a mensaxe das Irmandades da Fala, esa mensaxe que representaba o encontro da Galicia cultural, que fora creando a autoconciencia de Galicia como povo, pero que fora creando na propia lingua de cultura escrita, que era o castelán, e o povo que conservaba a lingua propia de Galicia, que conservaba a lingua galega. As Irmandades representan o punto de enlace, o punto de fusión desas dúas Galicias. A Galicia intelectual, a Galicia de cultura académica, a Galicia de cultura europea, pero en castelán, en inglés, en francés, en alemán, e a Galicia popular, a Galicia que conservaba a lingua galega, que falaban a lingua galega, que se comunicaban a lingua galega. As Irmandades representan a fusión, a unión interna, ao devolverlle a unidade a Galicia, a unidade espiritual a Galicia. Isto percibirono perfectamente estes xóvenes, que son a primeira reacción conocida, juvenil, a primeira manifestación de esa mocedade das Irmandades da Fala, cuya figura máis importante pola trascendencia cultural que tuvo, pois era Manuel Antonio. Pero naqueles anos inmediatos, pois esa reacción produciuse en diversos sitios de Galicia e fora de Galicia, nos xóvenes galegos, nos estudiantes galegos. Produciuse en Santiago de Compostela, enseguida pois creou unha mocedade galeguista na que andaba Valentín Pazalgada, entonces estudiante, e outros, e o propio Manuel Antonio. E produciuse en Madrid, onde Fermín Penzol aglutinou a un grupo de estudiantes galegos residentes en Madrid, galegos de nacemento, e no caso de Fermín Penzol, pois galego de vocación. Na que
estaba por Xesús Carracedo, os irmãos Fernández, Rodríguez Somoza, Emilio González López, unha serie de estudiantes galegos que estaban en Madrid e que recolleron esa chamada das irmandades e que se incorporaron con todo o entusiasmo e con todo o pulo da súa mocedade, que se incorporaron activamente a defender esos ideais e a propagalos e a militar de corazón en esa nova concepción de Galicia. En Ourense, pois, Euxenio Montes, ou Fernández Mazas, ou Bencho Sei, ou Leuter González Salgado, ou moitos outros tamén do contacto con Risco e do contacto cos mestres galeguistas e membros das irmandades que había ali, pois tamén responderon. E moi pronto, no ano 23, pois un grupo de escolares un pouco máis novos responderon xa dun modo colectivo e dun modo, diríamos, con unha concepción xa sistematizada, organizada do seu compromiso con Galicia, que son os que habían de crear o Seminario de Estudios Galegos no ano 23. Aquí temos presente un deles, o conselleiro de Cultura, o profesor Filgueira Valverde, é un dos promotores. Nese grupo onde estaban Bouza Brei, Filgueira Valverde, Luís Tobío, Magariños Negreira, Martínez López, unha serie de entonces escolares galegos, pero xa tiñan tan asimilada o novo ideal galego incorporado polas irmandades que o asumiron dun modo absolutamente creador, constructivo, creando un órgano cultural, unha organización cultural galega que iba a marcar tamén o paso diríamos, da actividade cultural tradicional decimonónica a actividade cultural do século XX. O Seminario de Estudios Galegos concibe xa, propónse a investigación da realidade galega, propónse dar aos galegos un coñecemento da súa propia realidade, pero para iso era preciso levar a cabo a investigación desa realidade nas súas distintas dimensións, e por iso era necesario proceder á investigación en equipo, a colaboración interdisciplinar. E iso introdúcese en Galicia a través do Seminario de Estudios Galegos. Incorpora a Galicia este novo modo de investigar, este novo modo de traballar no conocemento, na pescuda da realidade do noso país. Estas son, ao meu ver, a grandes esquematicamente o que podíamos chamar as mocedades das Irmandades da Fala. Creo que dai saliron desas mocedades que responderon ao chamamento das Irmandades da Fala, saliron cousas que son fundamentais na historia contemporánea de Galicia, na historia da nosa cultura contemporánea, que é o Seminario de Estudios Galegos, é unha delas, a máis, diríamos, ampla e consistente, pero tamén outras iniciativas, labor cultural, de creación cultural de carácter individual. Por exemplo, pois Fermín Penzol, que militou activísimamente na campaña, na difusión, na propagación do ideal das irmandades. Sin embargo, él personalmente, individualmente, desde rapaz, empezou a reunir unha biblioteca galega, ou galega polo tema, polo autor, ou por tratarse de libros referentes a Galicia, aínda que non foran de autor galego, nin escritos en galego. Reuniu el co seu esforzo, ca súa vontade, ca súa convicción galega, el fillo das Irmandades da Fala, pois el reuniu unha das bibliotecas galegas máis importantes que existen, e reuniu-na para donarlle ao país, el que non naceu en Galicia, para donarlle ao país, e incluso no momento de donarlle ao país pensou en que lugar de Galicia debía de situarse.
botando unha ollada ao conxunto de Galicia, viu que había unha cidade importante, unha das grandes cidades galegas, que carecía de ninguna institución, non tiña absolutamente ninguna institución cultural galega. A cidade de Vigo, coa que Penzol non tiña relación alguna, nin tiña parentes, nin viviu ali nunca, nin traballou ali, nin tiña nada que ver con Vigo. Pero era unha cidade importante de Galicia, unha cidade que tería grande importancia no futuro de Galicia, a cidade que carecía en absoluto de calquera institución cultural galega. Pensou que ali é onde había que crear, había que situar ali unha institución cultural galega que aos fillos dos vigueses lles facilitara o conocemento de Galicia, o encontrarse coa súa personalidade colectiva de integrantes de un pobo, de unha comunidade galega, e facerlles trascender do localismo, do orgullo lexítimo de ser creadores de unha cidade importante co seu esforzo, pero darlles o conocemento e a responsabilidade de pertenecer a unha comunidade máis ampla, máis variada, máis rica, e situou ali a súa biblioteca. Logo hai a labor personal de todos eles, de cada un deles, é dicir, que nos legaron pois unha contribución á nosa poesía, á nosa historia, á nosa arqueoloxía, á nosa investigación, que forma parte do patrimonio máis vivo da nosa cultura contemporánea. Todos estos son, diríamos, os representantes é o fruto da reacción ante o estímulo, ante a chamada das Irmandades da Fala. E eles son a primeira resposta, son a mocedade, eles foron a mocedade de esas Irmandades, foron a vanguarda juvenil de esas Irmandades. Creo que eles son tamén un dos frutos máis logrados, máis fecundos e máis sólidos da noso patrimonio comunal de hoxe. Este Ateneo, no espírito que o move, no espírito que o anima, e todas as entidades culturales galegas de hoxe, e que hoxe se crean e que se seguirán creando, serían moi distintas, absolutamente distintas, se non tuveran existido as Irmandades da Fala. E se os xóvenes que se incorporaron a chamada das Irmandades da Fala non levaran a cabo o labor que levaron. Realmente o impulso das Irmandades, o impulso espiritual das Irmandades a través de eses xóvenes que os recolleron e dos que os foron sucedendo, pois estes son os creadores da Galicia actual, da Galicia nosa. E o Ateneo de Ferrol, como outras entidades culturales existentes e novas que irán xurdindo, son os verdadeiros depositarios de ese patrimonio, de esa herdo, e son tamén a mellor esperanza cara ao proseguimento deste labor, cara ao desenvolvimento de todo o noso potencial creador en todos os campos da actividade humana, porque nós como comunidade humana temos problemas, é dicir, entendida a cultura no seu sentido máis lato, máis amplio, non só como cultura académica, sino como forma de vida, como forma da vida comunal dun pobo, que todo iso é a cultura. Pois, nese sentido, a responsabilidade colectiva que temos os galegos ante o futuro, nestes momentos, está esperanzadoramente presente, é representada por entidades como o Ateneo Ferrolano, que hoxe inaugura a súa vida, e a que eu lle desexo de todo o corazón os máis frutuosos que aparto a cultura e a técnica irmana. Ilustres autoridades, señoras e señores,
compañeiros todos. O tema que me diron foi cultura popular e a barraca resolve. Bueno, penso que non todas as xentes que están aquí están interesadas en este tema, en un tema tan técnico como é isto da cultura popular. Eu propondríalle ao Ateneo que en actos sucesivos, nos actos sucesivos que faga, organice unhas mesas redondas e entre elas organice unha sobre para tratar o tema da cultura popular, da cultura urbana, porque é un tema demasiado, poderíamos decir, técnico, demasiado específico, e non todos están hoxe aquí para escoitar unha cousa específica, senón que unhos veñen aquí polo entusiasmo de ver que unha entidade como Ateneo se está proyectando, está empezando a súa vida, está proyectándose na cidade. Bueno, a mí me parece importantísimo iso do estudio da cultura popular, porque a cultura popular desgraciadamente se está deturpando. Vayamos ao noso campo, vayamos á nosa aldea e vexamos os nosos rueiros en súa maior parte, señor Sicarra, estou mirando para vostede moi atentamente, tremendamente deturpados, porque a cultura urbana, a cultura culta, valga a redundancia, fíxolle unha mala pasada. Os monumentos históricos casi deféndense solos, pero a cultura popular, a cultura que fai o povo, considerando o povo como unha sociedade que se produce espontaneamente, cos seus propios tensores e co erdo que lle veu por claustro materno, é o que consideramos como o que produce unha cultura popular frente á cultura da urbe, a cultura urbana, na que o home acumulou historia, arquivou historia e entonces especula con ese conocimento. Esta é, na miña maneira de pensar, a diferencia que existe entre a cultura popular e a cultura urbana ou cultura culta. Entonces, pareceme importantísimo que, en efecto, unha das labouras que fixera o Ateneo fora organizar discusións sobre o estudio da cultura popular para poder devolverlle dignidade aos nosos rueiros. Os rueiros de Galicia teñen unha importancia enorme na defensa de toda a súa cultura, xa non só da popular. Desde o século XV a cultura galega refúxiase nos rueiros de Galicia. Ali se crean verdadeiros entes autárquicos, non só de cultura, sino de economía tamén. Hai que ver os rueiros de Galicia que senso máis ético, máis económico tiñan da produción agraria. Vexamos os respetuosos que eran cas terras de labor. Non se lles ocurría xamais a un home dos nosos rueiros montar as súas casas, montar as súas cuadras, os seus cortellos en sitios onde poidera plantar cousas de especies renovadas, e sempre levaba as súas construccións, as terras de saral improductivas, poñéndoas a medio camiño entre o monte que lle producía abonos e lle producía enerxía e as terras de labor. Hoxe todo isto está deturpándose. E quen é o que o deturpa?
porque o mismo pobo sigue construindo eso, sigue construindo o seu mesmo pobo, pero non é el o que o deturpa, é a cultura urbana coa que se atopa influenciado. Pero o tema que me diron, non quero pasarme, non quero facer como o doctor Carballo Calero, que para cumplir o exemplo, meu querido amigo e admirado doctor Carballo Calero, que para decir exemplo Ferrolán, pasouse o doble, ainda que el creo que estuvo nos 10 minutos, pero tan fermosa era o que nos estaba dicindo que quedamos todos ca boca aberta porque era unha historia maravillosa. Pero eu que non son de Ferrolán non teño dereito a ello. Bueno, entonces me poñen como tema a Barraca Resol e sin duda hai aí unha idea de que a Barraca Resol podría ser unha cousa de cultura popular. É dicir, eu aceptei así o tema, pero eu pensaría si é lícito chamarlle que a Barraca Popular, experiencias como a Barraca Popular, supoñen unha experiencia de educación popular. Eu teño miñas dúbidas de que o calificativo popular poda emplearse a cultura que vai desde a urbe cara ao pobo. Penso que o calificativo popular está reservado para a cultura que produce o pobo como esa sociedade que se reproduce a sí mesma espontáneamente a través da súa herencia cultural e de outras cousas. A barraca de Feira Resol é unha barraca que monta no ano 34 na Feira de Santiago o grupo Resol. O grupo Resol capitaneado por Arturo Cuadrado. Era unha barraca moi modesta. A conocín ben tamén e que eu pintei o letreiro, un letreiro grande con caracteres enormes, pseudocubistas, que mo pediu Arturo Cuadrado mesmo. Eu tiña 14 anos entón. Éramos moi amigos, vivíamos xuntos. Bueno, entonces a barraca era modestiña, como unha barraca de feira, coberta de lenzos, e dentro expuxeronse cadros de Colmeiro, destos cuadros que hai arriba, non precisamente destos, pero dos autores que hai arriba, de Colmeiro, Maside, Souto, etc., hasta do guardia Landín, o Nai Landín. Ben, e ali repartíase gratuitamente, como se repartía sempre, la hojilla volandera del pueblo, que así se chamaba, porque Arturo Cuadrado, moi vinculado a Galicia, enormemente vinculado a Galicia, non é galego, é valenciano, dun pobo de Valencia. E a hojilla volandera del pueblo, que tivo unha gran trascendencia, non sempre se facía en galego. Bueno, eu penso que a barraca de Feira Resol é unha especie de continuidade ou suxestión do paso das misións pedagóxicas polo sur de Galicia na primavera dese ano que chegan hasta Combarro. A min pareceme que é a suxestión que é o que impulsou isto. Pero eu penso que isto é unha experiencia pedagóxica e non se pode chamar unha experiencia de cultura popular, inda que ás veces se chaman. A mí pareceme importantísimo a cousa semántica. Coido que temos que chegar a moitos acordos semánticos, porque da confusión semántica que hai das cousas é do que proceden moitos desastres arquitectónicos, moitos desastres de moita naturaleza, moitos desastres productivos. Queda entonces o meu desexo
a miña proposta de que o Ateneo incida en estas cousas, pero hoxe sería un tema moi largo porque había que tratar do arte popular. Eu teño a idea de que eso da cultura habría que falase moito de cultura, falase moito de arte, e hubo moito arte e moita cultura no mundo, pero os homes fixeron as cousas non para facer cultura, senón para vivila. Ramón Piñeiro mismo decía antes que a cultura é unha forma de vida. É unha forma de vida, eso, fundamentalmente é unha forma de vida, e todo o que fai o home é cultura, todo o que fai o home é cultura, pero visto en carácter retrospectivo, é dicir, visto para atrás. Bueno, e nada máis, non quero molestar máis, porque senón me paso moito. O Ateneo agradece e recolle a suxerencia do señor Díaz Parques. Pasa a palabra ao señor Bueno Rey, creador e amigo mesmo do Ateneo. Meus amigos, a min tócame tamén, como todos os compañeros de mesa, desenrolar un tema que se necesitaría moito tempo. Temos todos a ese corsé do reloj. É o tema que me toca, é o meu encontro coa cultura galega da diáspora, é dicir, da outra banda do mar, a parte da América. Para centrar a miña intervención, penso que casi é necesario, imprescindible, tocar en dous puntos nada máis a desgracia da emigración. Eu entendo que a emigración son dous puntos nada máis. Hai que estudiala desde o análisis, primeiro, como fenómeno humano, e segundo, como fenómeno social, que parece que son o mismo e, sin embargo, hai un matiz que as diferencia totalmente. A emigración como fenómeno humano significa, de maneira xeral, romper con algo, desgaxarse de algo, ausentarse de algo. É dicir, nunha sola palabra, o fenómeno humano de emigración quere dicir ruptura. Como consecuencia desto, toda a emigración nos seus primeiros pasos vacilantes convírtense nun desequilibrio no proceso normal do desenrolo do home como resultado de un feito imposto, xa que os desequilibrios que poden aparecer nun proceso normal de desenrolo non nacen nunca por actos voluntarios, senón que xurden pola imposición de unhas forzas atípicas que rompen a continuidade e provocan a situación da fome. Desde o punto de vista, ou desde a outra vertente, a emigración como fenómeno social, eu, desde o meu punto de vista, e penso que calquer sociólogo ten que tratar como unha plaga para un pobo donde se pode chegar a facer realidade, e que en Galicia, desgraciadamente, casi, por non dicir fíxose, casi se fixo. E falo de plaga consciente do verdadeiro significado da palabra, que, según o dicionario, quere dicir calamidade infinda que aflixe e destroza a un país. Este esbozo simple sobre a emigración era para buscar un apoio do que vou a decir a continuación. A pesar de todos estes desequilibrios, a pesar de todas as consecuencias que veñen despois destas dúas vertentes que señalei, a emigración, a pesar de que os homes de Galicia tuveron que ir recorrendo o mundo, non perderon nunca aquelo que valora o home, que é a súa identidade cultural. Eu quero pensar agora, e de que aí non me engañe, que o primer home galego que tivo que dar un pulo, atravesar o Atlántico e cair en terra allea, foi como un grau de semente que viu para arriba, que tivo tronco propio, que tivo follas propias e, polo tanto, tamén tivo froito propio, como resultado normal ao non perder a súa entidade cultural. E os demais homes galegos que despois tamén foron botados da terra pola fame, que é a forza dos ricos para defender os seus privilexios, os demais homes galegos que tiveron que deixar aquí todo o seu pasado, as súas costumes, as súas tradicións,
para ter que ir a malvivir nas favelas do Brasil, nos ranchitos de Venezuela, nos cantequiriles de Uruguai, nos callampas de Chile ou nas villas miserias de Argentina, tampouco nin a miseria, nin o traballo, nin as culturas alleas foron capaces de romparlle, de arrancarlle do lombo a súa identidade cultural. O primeiro encontro que eu tive con esta cultura que eu chamolle da outra banda do mar foi no ano 1968. Esta Galicia primitiva que sinalei en trazos rápidos, porque as primeiras agrupacións de galegos eran máis que para defenderse do traballo que non conseguían e iban petando de porta en porta, era porque tiñan a necesidade de xuntarse, de volver a conseguir o que habían perdido porque os habían botado fora da súa terra. máis que defender unha reivindicación de traballo, iban defendendo o non perder a súa identidade cultural. E esta Galicia primitiva que eu vin xa no ano 68, xa claro, había medrado, e cada sociedade galega, e falo de Buenos Aires e Montevideo, que foi por onde anduven, cada pequena sociedade que habían empezado como fogueiras, que tiñan unha chistiña de lume, eran xa, naqueles anos, unhas, por chamar de alguna forma, potencias culturales, potencias sociales que defendían a Galicia. Eran a Galicia viva. E estas sociedades, a partir do ano 40, cando despois hubo outra remesa de galegos en donde iba mezclado o millor da cultura, o millor do traballo, pois ao recibir esta sangre que foi como unha transfusión de vida, é dicir, volveron a crecer, a medrar moito máis. Ao frente de toda esta xente iba o que xa hoxe é un símbolo de Galicia, Castelao. A impresión que eu recibín, porque hai que axustarse ao tempo, a impresión que eu recibín no ano 68, pois foi moi, como diría, foi algo como volver a nacer. No meu peito volver a renacer a alegría que me faltaba, habíamos moitos anos. A miña voz recobrou de súbito as tonalidades que me parecían mortas pa sempre. Coas miñas maus estaba, aquel día que cheguei a Ceiza ao aeropuerto de Buenos Aires, estaba palpando a liberdade e a entidade cultural de Galicia. E sentíme outro. Mellor dito, eu creo que volví a ser o mismo que era antes, o da miña xuventud primeira. E vin que ali estaban os meus ollos como non estaban hasta que cheguei ali, cheos de luz, cheos de esperanza, a carol daquel fervor e daquela fervente convivencia de loita política, social e cultural que a tantos e tantos casi tiñamos esquecidas. Eu vin que ali, na Galicia da outra banda do mar, estaba todo vivo, vivo como no primer día do mundo, todo latendo como se fose recentemente parido. Teño en marcha, todo en marcha, quería decir, para seguir para diante, sempre para diante, cando aquí Galicia estaba cea, xorda e muda, todo para camiñar coa dignidade do home, consciente da súa personalidade e do lugar que ocupa neste mundo. Naquela fecha inolvidable, puxoseme en marcha a esperanza que eu levaba no peito casi morta. Sentín que daba un novo pulo no meu tempo como home, porque Galicia vin que estaba alerta, porque Galicia vin que estaba desperta, porque Galicia vin que estaba loitando, é dicir, porque Galicia vin que estaba viva. Foi moita e boa a xente que eu conocín entón en todos os campos, ali en Buenos Aires e en Montevideo, no campo da arte, no campo da ciencia, no campo do traballo, no campo da política. Nomealos a todos non sería posible, saltaríamos unha hora de reloj, aínda que de todos me lembro e a todos lles debo algo, aos vivos e aos mortos. Débolle, e penso que non é pouco, voltar a nacer. Sin embargo, hai 4 nomes
que hoxe non quero silenciar aquí e vounos a decir. Luís Sebane, Lorenzo Varela, Rafael Dieste e Arturo Cuadrado. 4 pilares que defenderon a Galicia como Isá Díaz Pardo. Foi tamén compañeiro deles no Buenos Aires, defensor desta Galicia da outra banda do mar, e hoxe defensor da Galicia de aquí. E para rematar este lixeiro viaxe pola Galicia da outra banda do mar, vou dar lectura a un poema que lle fixen a todos, o que é dedicado para todos os galegos que non voltaron máis á súa terra. O título di así: a garda dun milagre coa esperanza do imposible. Maus amigas que xa máis voltaron, saúdanme petándome no peito. Érguense agora sobre as soltas montañas profundas do mar, xusto mesmo donde os turnos das noites en vixilia vanlle negando ao ceo as falsedades do seu futuro incerto. Nun intre coubo, as maus amigas saúdanme e deteñen o tempo e sinalanme o eixo da terra e son o testemunho do relostro dun soño donde a niña a luz que aínda está nascendo. Cando se foron eles, Valeiro quedou un espacio infindo. O vento sin acougo da memoria está ferido dende entón e é negado para limar as arestas das pedras da montaña. Os prantos agonían como pombas mortas. As horas doídas son anacos sin faciana nin concerto de amistade. Son peixes cegos que xiran ao redor do tempo, percurando a soedade dun fin que non atopan. As horas fuxen, sin sombra, sin desexo. As horas fuxen emparelladas a un deserto que inutilmente busca o manantío donde apagar a sede da sorpresa. As horas fuxen como unha eternidade que se adire a outra eternidade. As horas fuxen como un oco maldito que prega a verdade do repouso. Soi o silencio balado de estrelas, saibe con iles que a canción é nosa. Maus amigas pausadas sobre a luz perfeita saúdanme e sígueme dicindo que o loureiro e o fogo foron tamén na loita compañeiros do corpo adolescente. O tempo non atariña, o tempo nin volta nin tropeza, xo deixou dito o poeta. O tempo olla, e afóganse as preguntas porque todos sabemos as respostas. Maus amigas que xa máis voltaron, saúdanme petándome no peito e siguen careixando o cabelo do neno inocente que algún día fun. Do neno que aínda agarra cecais inutilmente, nunca, sempre o único milagre de que volten. Parlamento da nosa cidade con José Enrique Chanillo Pérez, o señor alcalde de Narón, o Instituto Nacional da Saúde, o Instituto Concepción Arenal, o Instituto Femenino, o Partido Comunista, o Partido Socialista, o presidente da Comisión de Cultura do Concello de Ferrol, Carlos Gómez, escritor, José Antonio Durán, historiador, José María Balocells, escritor, Valentín Paz Andrade, escritor, a revista Concepción Arenal da nosa cidade, Gustavo Luca de Tena, periodista. Últimamente ten chegado 2 telegramas de Alexandre Cribeiro, de Radio Televisión en Galicia, e de Salvador García Bodán. A todos eles, a vostedes, a tantas personalidades e amigos que verdadeiramente son arquitectos da nosa historia pasada, presente e futura. Moitas gracias.
das un plan general,